Esquecida vivía no meu corpo, unha pobre muller cunha filla de 25 anos, que ten a súa vez unha filla de 3 e vive longe. Unha muller xa ben madura, porque ten unha filla de 25 anos. Unha muller abandonada polo marido, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rutinario há moitos anos xa. E así vive, entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentos. Descontenta, apresada, indiferente. Vestida sen cuidado, peiteada sen esmero, sen horizonte, soa, sin ilusión. E apareces ti, un parente remoto e que necesitaba un documento que se expedía na miña oficina e eu yo facilitei. Un parente remoto a quen non vira nunca e que vivía nunha grande cidade de alenmar. E sorprendentemente, achasme fermosa. Dixéchesmo, e no teu rostro lin que era sincero. E foi un terremoto para min. No meu apartamento pola noite, íspome perante o espello. E acho que tes razón, que o meu corpo é fermoso aínda. E gustaría de que o vises así, sen veo algún. E nua, entro no leito pensando en ti, para soñar contigo. E renace entre a escuma dos lenzos unha esquecida voluptuosidade. E pecho os ollos, porque en sollos poño neles os teus labios. Mañá convidareite a visitarme, a tomar unha copa. Ao sair do traballo, no meu apartamento, tomaremos unha copa. E cando eu vexa que ahora soou nos teus ollos, nos teus beizos, nas túas mans, farei o mesmo que hoxe fago. Decidida, tranquila, sen temor, sen rubor. Espireime máis non ante o espello, ante ti. Nua, mergullareime no leito, pero contigo. Que fermoso este poema, Esquecida vivía no seu corpo, de Ricardo Carballo Calero, a quen este ano 2020 lle adicamos o Día das Nosas Letras Galegas. Así que parabéns a todos os galegos e ao mundo enteiro. Claro que sí, un bico moi grande.